Manuel Cartea tendeu pontes entre a literatura xaponesa e a galega, presentou en Rianxo a tradución de 30 cuacas do libro Sanxo Doei, do mestre de Xapón Eihei Dogen. Rianxo foi o epicentro cultural esta fin de semana. O venres, o Auditorio Municipal abriu as súas portas para acoller a presentación do libro trilingüe xaponés-francés-galego. Trátase dunha escolma e traducción ao galego de Manuel Cartea de 30 cuacas do libro Sanxo Dei, do autor xaponés Eihei Dogen. Cartea afondou na figura do autor e no seu traballo de traducción. Debo dicir que, parafaseando a Walter Benjamin, o gran teórico, tamén da traducción, el di que, claro, unha traducción sempre é de contido e que a obra resultante é distinta da original. Pero tamén di unha cousa importante. El fala dunha palabra que me impresionou e é fecundación. Nunha traducción hai unha fecundación, é dicir, as dúas linguas saen beneficiadas. Pero insiste tamén en que a lingua de orixe, neste caso sería xaponés-francés, gana en supervivencia. A obra conta con 30 ilustracións en gravado do artista Doroteo Arnaiz. Na súa intervención destacou a trayectoria de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, rianxeiro homenaxeado nunhas novas xornadas Castelao que remataron onte. É dicir, que ha sido un artista que estaba na vanguardia, sin creérselo, ha participado en ella, y algunas de las formas de expresarse, aparte de la retranca, era la política más normal de verlo cómo se desarrollaba, no solamente en Galicia ni en España, en toda Europa y en todo el mundo. Y eso me da una idea de cómo ha ido avanzando o estancándose los avances de las artes plásticas. Tamén estivo nesta presentación o secretario xeral para a Lingua, Valentín García, quen agradeceu a aposta de Rianxo polos actos Castelao, por darlle visibilidade e por impulsar a literatura. Ademais, destacou o labor de Barbantia, colaborador nesta xornada, e o labor de Cartea. O traballo ímprobo que sempre fai con traducións as que case el só é capaz de meterse, porque traducir este tipo de textos é un desafío para calquera traductor. Hai que ter un coñecemento da lingua de orixe moi profundo, como el ten. Este tipo de traducións, como digo, son un desafío, ademais de unha proba do 9 para calquera lingüista. De feito, el leo e ten contrastado o seu prestixio. Traer ao galego obras clásicas, obras de outras latitudes culturais. E fixo fincapé na importancia de somerxerse noutras culturas, neste caso a xaponesa. É algo moi bo. Eu comentáballes, hai un momento que aparecen moitísimas concomitancias entre a cultura xaponesa e a cultura galega. Eu non son experto en cultura xaponesa, nin non vou pretender, pero sí aparece cando un trata con eles, non? E cando es que veñen aquí, que descubren o que é o Camiño de Santiago, a natureza, a admiración pola natureza e polos conxuntos arbóreos, por exemplo, os bosques, que xa se comentou aquí, pois un dase conta como, ao final, as culturas, por moi distantes que nos parecen, sempre teñen lugares de encontro, sempre teñen circunstancias que as fan atoparse. E iso é algo do que debíamos aprender. O alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, recordou que esta actividade se desenvolvía con motivo do ano Castelao e ao longo da presentación un artista elaborou unha peza. No caso, Yonchu Argibay, que mentres se desenvolve o acto, irá creando unha peza que pasará a formar parte do fondo que temos no Concello de Rianxo de pezas escultóricas, de pezas pictóricas que compoñen este fondo Castelao. Temos aquí ás nosas costas algunhas mostras dese fondo, outras no auditorio están expostas en distintos puntos. A presidenta de Barbantia, María Jesús Blanco, agradeceu a acollida de Rianxo e a colaboración da Xunta coa edición deste libro que enriquece a cultura galega.
O acto arrancou e finalizou coa música do saxofonista local Martín Castro.